A xuventude de Vilagarcía mobilízase contra o cambio climático. A Asociación Xuventude Activa en Sinerxia, que xa fixo campaña para que o porto de Vilagarcía deixase atracar o Rainbow Warrior de Greenpeace, agora convoca na vila a primeira asamblea comarcal pola emerxencia climática. O obxectivo é a fundación de Fridays for Future o Salnés e levar aos concellos unha declaración de emerxencia climática. Pois o motivo, basicamente, é un pouco pola iniciativa de Fridays for Future e outras organizacións ecoloxistas de levar aos diferentes concellos unha declaración de emerxencia climática, un pouco en apoio disto pola folga do 27 de setembro que vai haber polo clima, pola emerxencia. A asociación busca que os concellos se impliquen na loita contra o cambio climático. Bueno, basicamente a necesidade de que o típico lema, non? Pesa globalmente, actúa localmente, un pouco que os concellos dos diferentes municipios non é algo que fagamos en Vilagarcía, senón que se está a facer en municipios de todas partes. En Vigo xa declararon a emerxencia climática, por exemplo, un pouco, digamos, sumarnos, aglutinar forzas, de algún xeito comprometer aos políticos que o compromiso polo clima sexa pois evidente, se materialice en recursos e se materialicen en actuacións concretas e non que quede de palabra e de todos somos moi ecoloxistas. O primeiro concello no que actuarán será en Vilagarcía. O vindeiro día 26 levarán ao pleno unha moción para que o concello declare a emerxencia climática. Sí, justamente, a través da moción esperamos que se aprobe a poder ser por unanimidade, esperamos que se aprobe, defenderémola os compañeiros de Arousa Moza, Arousa Verde, Xas, conxuntamente facendo a plataforma Fridays for Future e todo aquel que queira participar está, por suposto, máis que invitado. A asociación leva máis de 6 anos realizando diferentes actividades contra o cambio climático e pola de agora ningún concello lles mostrou o seu apoio. Aseguran que seguirán movilizándose a favor do planeta.